Ahora mesmo a sensación é de que perdimos 2 puntos, creo que fomos moito mellor que o rival, nun campo moi difícil, por sei moi ben onde estábamos xogando, creo que fomos moito mellor que o rival, faltounos esa pizca de mala sangre nos últimos 20 metros de finalizar con mellorar unha xogada que tuvemos, facer o 0-2 e acabamos o partido. Bueno, pois creo que os dous nos aportaron moito, creo que Carlos ca baixa de Xavi pois tiñamos que retocar aí un pouco o medio campo e optamos por metelo a él con Pedro aí entre os dous facer o segundo medio centro, creo que o fixo realmente ben, tuvo unha amarilla moi pronto e condicionou bastante o seu partido, pero creo que estuvo a un gran nivel. Anxo pois sabía que iba a dar ese traballo por fora, que iba a chegar moitas veces, que iba a axudar a Coletas a defender, e creo que os dous estuveron a bon nivel. Vamos durante a semana que salir con Caneiro por banda dereita, lateralizarlo un pouquinho a banda dereita, na primeira parte costounos enlazar con él, despois na segunda parte intentamos sacalo por banda izquierda e se generamos máis superioridades, estiramos un pouco máis a Thiago e creo que Oli apareceu mellor por dentro. Bueno, movimos un pouquiño aí, un pouco árbol e creo que temos 25 minutos moi bons e creo que ese é un nivel que temos que dar.